A Residencia Artistea é un programa de residencias artísticas e de pensamento multidisciplinar, público e inclusivo. Son cousas moi importantes para nós. En esta edición, concretamente, decidimos centrarnos en artistas emerxentes. Discúlpame antes que nada porque teño a voz un pouquiño mal, estes días de traballo estou algo afónica. Realmente unha das partes importantes xusto destes traballos emerxentes cos proxectos e os artistas é tamén dar a oportunidade de brindar aquí en Ponteareas a que coñezan realmente o territorio e que poden profundizar nel e entón, pois, eso, brindarlles como de masterclass con xente de prestixio dentro do sector, sesións de emprendemento e sesións tamén de deseño de proxectos que ao final tamén como que axuda un pouco, non, dentro da profesionalización. Creo que las residencias artísticas son una oportunidad muy buena para compartir procesos y trabajos con otras creadoras y también me gusta mucho la idea del viaje, digamos, de salir de tu espacio diario. Hay una parte de extrañamiento y de ver las cosas con otros ojos. Xa oíra falar algunha vez do concepto en xeral de residencia e tal, vin que ian facer un aquí e que ia estar a dinámica de cómic. A min gustame moito o tema do cómic, da banda deseñada en xeral. Decidín probar. Pareceu-me unha oportunidade moi boa. Ao final, as residencias artísticas son como a excusa perfecta para darte tempo a ti mesma a continuar e a dedicarlle tempo a práctica artística que moitas veces, pois, por traballo ou por cousas persoais e demais, pois non tes como esa dedicación exclusiva durante un tempo determinado. Este tipo de residencias son fundamentais en xeral para os profesionais das artes desde xa hai anos, porque é unha forma fantástica de poder traballar nos seus proxectos de forma inmersiva, de poder dedicarlles tempo e de ter espazo e recursos para facelos. E, ademais, que estas residencias existan en espazos rurais é fundamental nun contexto no que o rural cada vez se despoboa máis, garantiza o dereito á cultura das persoas que viven nas zonas rurais. Non me esperaba algo tan bo, sinceramente. Está todo moi ben acondicionado, todo moi cómodo, todo moi novo, moito mellor do que pensaba. O sea, xa tiña como unhas boas expectativas, non? O de compartir espazo e tempo con outros profesionais de outras disciplinas. Non sei se é habitual, pero me tocaron as compañeiras cas que estou pois tendo moito bo feedback e feeling e a verdad que estou moi contenta. Non só coas compañeiras que están a desenvolver os seus propios proxectos, senón tamén coa equipa de Artistea, que realmente nos están a por todas as facilidades. Fan que as residencias sea un punto de encontro e unha experiencia que realmente artistas emerxentes deberían experimentar. Yo, de maravilla. Moi ben, é como un campamento, pero de artistas, non? De xente moi implicada. E ver que temos moitas experiencias en común, non? Incluso a nivel de... Bueno, a nivel humano, non? De decir, bueno, pois a veces traballase con máis precariedade, temos un estilo de vida tamén que é peculiar, que moita xente dentro do noso entorno, familia, amigos, pois custa entender, pero ese poder relacionarse, facer futuras colaboracións, é moi positivo para a xente que nos dedicamos a isto. En xeral, marcho cunha moi boa experiencia de todo isto. Realmente é un regalo para a comunidade e un regalo para Ponteareas que unha institución municipal decida por en marcha este proxecto. É unha aposta cultural moi forte e sen dúbida nos como o equipo que está a xestionar esta edición da residencia que xestionamos tamén anterior, o noso agradecemento é inmenso, igual que o dos artistas que participan na residencia, porque é fundamental que as institucións públicas aposten por este tipo de iniciativas.